Estes tres rapaces e o seu profesor son os creadores dunha pequena empresa que está dando moito que falar. A mini empresa chamase Fonsa Rico. O seu berce foi un centro escolar da Fonsagrada, o Instituto Fontem Alvei. E como toda empresa, ten forma xurídica. Cooperativas, pois, a verdade que hai, abundan bastantes e sociedades limitadas a obrar unha figura que non, non abunda moito e, e conleva que os eh, socios traballadores sexen os propietarios os que toman as decisións da empresa, pois pues decidímonos por social limitada laboral. Estes emprendedores son novos, pero moi profesionais. Pois pues soy un pouco así la que coordina como se hacen los, los alimentos e como se envasan las recetas e enseñarles a ellos así un pouco como, como elaboramos. E os canais de distribución é este stand que temos montado aquí e tamén na Feira do Botelo tivemos un, un stand e foi o nosso canal bueno, maioritario de, de stand que vendemos pues, a maior produción. Eu busco que os produtos que compramos para facer os produtos nosos sean ecolóxicos, de bon estado e que teñan unha calidade de precio razoable. Comezaron o curso estudando teoría nunha asignatura optativa, obradoiro de iniciativas emprendedoras e acabaron constituindo unha pequena empresa. Tratase da elaboración dun proxecto de empresa durante, durante todo o curso no cal se incluyen todos, todos os contidos conceptuais e procedimentais que están na programación inicial. Escogí esta asignatura porque non sei, sé, me gustaba e algún en futuro, a lo mejor soy emprendedora, e pues, me gusta e en mi casa sempre sempre se dedicaron a isto e pues, no sé, me, me motivou e entre Rico produce e comercializa produtos vinculados á terra. Esta última vez hice mermelada de limón, e mermelada de frambuesa. En el instituto aquí en el laboratorio hicimos perfume e jabón y, y nada más. O nome da empresa, igual que o seu logo, non é casual. Na elección tiveronse en conta criterios propios do marketing. O diseño fixémolo entre todos a base de distintos debuxos que fixámos os nosos compañeros e nós tamén, pero representa pois, a comarca da Fonsagrada, non? como se pode ver aquí, é como unha montaña, como a Fonsagrada, que é unha bonita montaña, é un color rojizo e blanco da neve da montaña de Fonsagrada. Con este proxecto os rapaces aprenden economía, tan non solamente co que é o, o tema de da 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 economía da propia empresa interna, decir, desde o contorno o o ámbito interno, non, o que son as fortalezas e as debilidades da empresa, senón tamén analizando un pouco é, o contorno exterior a que se enfrontan, que eh, temas medioambientais, temas económicos, temas laborais, temas sociais, temas tecnolóxicos, decir, un pouco o contorno xeral e o específico da empresa. Pero tamén están a abrir unha venta para o seu futuro. Eles verán se lles interesa ou non lles interesa. Aquí un dos obxectivos desta asignatura pois é promover esas habilidades e capacidades emprendedoras. O mercado laboral está moi cerquiña, ainda que eles aínda son moi novos e e bueno, non bueno, pois a mellor pois, teñen que dedicarse a a traballar por conta propia e a e a ter ideas e a innovar. Si, sí, eu creo que si. Sí. Si, sí, me no sé, me gusta a idea e por que non, non sé. es, es interesante. Esta maneira de aprender, apegada á vida real, recibiu o recoñecemento do programa Lugo Emprende, o que axudou a obter financiamento para poñer en marcha a empresa. E a feira do Butelo da Fonsagrada resultou ser o espaldarazo definitivo para estes pequenos empresarios. O posto que instalaron na feira, deulles vendas e proxección, foi que empuxo a Fonsa Rico no mapa.